Polémica pola Axencia Galega de Emerxencias. Din que non ten recursos, non o di calquera, dio o seu director xeral. O director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, denunciaba que a Axencia Galega de Emerxencias non ten técnicos nin especialistas en emerxencias e que todo o seu equipamento material está acumulado na sede da Academia Galega de Seguridade Pública da Estrada. Durante a primeira xuntanza da Comisión Institucional do Parlamento de Galicia, Villanueva respondía a unha pregunta do portavoz do Partido Popular, Antonio Rodríguez Miranda, sobre os cometidos da Axencia Galega e a súa dotación de infraestructuras e medios persoais. Así, o director xeral de Emerxencias e Interior precisou que o xerente da Axencia percibía uns 100.000 euros anuais e que o secretario xeral cobraba casi 70.000 euros anuais, aínda que non detallou o resto dos salarios distribuídos nos altos cargos. Apuntou que eran similares aos de calquer funcionario da Xunta. Diante destas cifras, engadeu un gasto de máis de 2,6 millóns de euros en distinto material que nunca se utilizou porque non había técnicos. E tampouco foi mobilizado durante as emerxencias do Claus, así como o importe bastante alto do aluguer da sede da axencia. Diante destas afirmacións, o diputado popular preguntoulle que se facía entón nesa axencia. Entendeu que o novo Executivo galego deberá darlle unha nova orientación á axencia porque non ten sentido que continue como ata agora. En todo caso, rematou, ese centro de emerxencias só sirveu para colocar a uns cuantos achegados políticos do anterior goberno galego, do que tamén criticou que reduixo a dotación presupostaria dos voluntarios de protección civil para aumentar a do, entre comiñas, chiringuito. O Concello da Estrada hoxe facía público unha nota de prensa lembrando a figura de Xosé Porto Matalobos. O Concello da Estrada lamenta, di a nota, o pasamento de don Xosé Porto Matalobos, acontecido no día de onte. Foi unha persoa estreitamente vinculada ao quefacer diario do Concello, con especial sensibilidade para os temas de carácter cultural e galeguista. Foi membro fundador do Museo do Pobo Galego, do Pedrón de Ouro, xornalista, comentarista e partícipe doutras moitas iniciativas de carácter social e cívico. O alcalde da Estrada, en nome de toda a corporación, transmiteu o pésame sentido aos seus familiares e achegados, ademais de promover unha actuación coral no seu funeral na que se interpretaron o himno da Estrada e o himno galego.